O Abanqueiro perde o liderado no Grupo 1 de Santiago na segunda Futgal. Unha xornada dura para os equipos da comarca na que só Lesende e Cruído conseguiron levar os 3 puntos. Duro tropezo do Abanqueiro na segunda Futgal que lle fai perder o liderado do Grupo 1 de Santiago. Visitaban o Urdilde coa intención de rascar unha vitoria nun campo nada doado. Con todo, a realidade distou moito das expectativas boirenses. Ao borde do descanso, os locais conseguiron adiantarse. O 2-0 chegaría con 10 minutos disputados do segundo tempo e o terceiro e definitivo sería no 81. A derrota deixa o Abanqueiro como segundo clasificado con 54 puntos. De feito, os responsables de que o primeiro posto estea empatado aínda entre dos equipos é do Sporting Lampón. Os boirenses recibían no campo da Mina o Racing San Lorenzo, o agora líder da categoría. Os goles tardaron en chegar e non foi ata o 69 cando os locais se puideron adiantar. A falta de 10 minutos chegou o tanto do empate que serve aos visitantes para chegar á primeira posición e os de Lampón para manterse no sexto posto. Os agora sétimos clasificados son os xogadores do Lesende, que este domingo tiveron que sufrir para remontar o encontro ante o Rois. Os visitantes conseguiron adiantarse no 35 e cando parecía que o descanso chegaría coa vantaxe no marcador, Alberto Rial empatou o encontro para os locais. Un gol psicolóxico antes do entretempo que fixo mella no Rois. A falta de 10 minutos para o pitido final, o Lesende conseguiu un penalti que se encargou de transformar Isaac Alcalde para firmar o definitivo 2-1. Unha vitoria que os aupa ata a sétima posición con 38 puntos. Un posto por debaixo e con só 2 puntos menos sitúase o Atlético Oleiros, que non foi quen de superar os Alex Tramundi a domicilio. Un solitario gol dos locais privou os ribeirenses dunha vitoria que os axudaría a deixar case selada a permanencia, polo que por agora deberán seguir agardando a posibles arrastres de divisións superiores. Con 36 puntos ocupan a oitava posición. Quenes precisan puntuar para afastarse aínda máis do descenso son o Xuventú Aguiño, que o domingo caeron ante o Cruído por 2-1. Adiantáronse os locais aos 8 minutos, unha vantaxe que se mantivo boa parte do encontro. Non foi ata o 76 cando os de Aguiño igualaron o marcador, e cando semellaba que o resultado remataría a táboas, os de Lousame rescataron a vitoria a falta de 3 minutos para o final do tempo regulamentario. O Xuventú sitúase décimo con 35 puntos, matemáticamente salvado, pero coa necesidade de afastarse o máximo posible da parte baixa. Pola súa parte, o Cruído está aínda inmerso na loita pola salvación. Os seus 27 puntos mantéñenos fora do descenso, pero só 2 postos por enriba do Rois, equipo que marca a relegación. O pechacancelas deste grupo 1 de Santiago segue a ser a Unión Deportiva Queiruga, que sumou unha nova derrota, desta vez na casa, ante o Esclavitud. Comezaron adiantándose os locais aos 19 minutos. A alegría pouco lles durou, xa que con goles no 22 e no 28, os de Padrón deronlle rapidamente a volta ao marcador. Pecharon o resultado co 1-3 final no 78. A derrota mantén os sonenses últimos clasificados con 22 puntos e a 6 da salvación matemática.